Este é o ruido típico nestas datas ali onde hai árbores en Chantada. Dicimos ruido porque estamos en plena época de poda, e a Brigada de Parques e Xardíns do Concello de Chantada está inmersa nesta labor. Xa comezaron fai tempo, pero cómprelles, xa que son 6 operarios e ocúpanse dos colexios que dependen do Concello, pero tamén dos 2 institutos, os parques que hai na vila, como este do Sangoñedo, o do Campo da Feira, o da Alameda, así como o recente arranxado no San Lucas, que dende este ano pasado acolle xa a festa da empanada e que require traballo para acadar a sombra que fai falla para esta celebración e máis o San Lucas. Pero o traballo desta brigada é moi versátil, xa que acaban de rematar estes días esta obra ao carón das piscinas climatizadas, xa que cada vez que viña o camión a descargar para a calefacción e auga quente, deixaba en mal estado este tramo. Pero volvemos ata o Parque do Sangoñedo para ver unha mostra de como queda o traballo feito pola brigada. Xulguen vostedes mesmos. Este é o aspecto que presentan as árbores despois da poda. Agora toca esperar a que saia a folla.